houbera visto as análises. A fronteira natural de Lameiro está marcada polo río Regato, que deu o seu nome a que toda a auga que leva collería nunha cisterna de purín. Sí, de xurro, desas pequenas. Pero eso, amigos, non desanima aos amantes dos deportes acuáticos. Pero como que piragüismo? Sí, piragüismo. As piraguas son como os petroleiros, pero moito máis pequenos. E vas con os remos, e vas aí, corremos aí. Ben, xa sei o que é o piragüismo. O que eu che digo é que o río Regato apenas leva auga, payaso. Xa, é que... Mira o que nos deron, mira que bonito. Isto é como unha chaqueta para poñer así polos brazos, pero sin mangas. A ver, ti escoitas ou non escoitas? Estou-che dicindo que o río Regato apenas leva auga, non che chega nin aos xeonllos, home. Hidráulica auga! Que terá que ver auga, papá? Mira que maniático, cando se mete unha cousa na cabeza, pois nada, non hai maneira de sacarcha. Non sabes o que te digo? Que a mí non me quita la ilusión, É auga, mierda de auga, A ilusión do noso Kevin por facer piragüismo nun río sen auga, a máis que é comparable ao compromiso que demostra Pepucho, o seu adestrador. Querelles facer unhas análises de orina a todo canto rapaz se apunte, Manda carai. Sí, diz que é polas cousas do doping. Pero que dis, papá? O doping é unha cousa que fai o Tour de Francia, e iso sabe todo o mundo. Xa, pero queren unhas análises para ver que estades todos sans e limpiños. Vale, entón que teño que facer? Vale, é moi fácil. Tens que mexar nun bote e levarlle os mexos ao adestrador. Que? Que teño que... En canto á ignorancia das cousas da vida, o meu Kevin é unha potencia mundial. Tiven que esperar 20 minutos a que deixase de rirse como un payaso. Ai! Que cousas tes, papá? Ai, a verdade é que sí, Buah, xa verás cando yo conta Milucho, vais escarallar. Sí, a ver, Kevin, sí, pode ter a súa gracia, vale, pero non é un conto, tens que mexer no bote. Sí, home, sí. A ver, papá, para que van querer que eu mexe nun bote, A ver, pa que? Estou dicindo, home, estou dicindo para analizar o teu mexo. Sí, home, pa que van a querer? Aí va. A non ser que queiran os meus mexos para clonarme. É dicir, a partir do Kevin Xosé original, facer outro Kevin Xosé. Papá, dime que non é para clonarme. Dime que non. Dime que non. Non me extraña que se asustase, carallo. A idea de ter a centos de Kevin soltos polo mundo ponlle os pelos de punta a calquera. A ver, Kevin, espabila. Aquí están, quentiños. E que é iso, Kevin? Mexos. Non me fales así que te estampo contra a parede, Un pouco de respeto que son tua nai. Son mexos. Mira que te... Tita, home, deixame a mí. Carallo, tan quentes. Voume encargar eu mesmo de levarlle isto ao profesor de Pirauga. Así de paso, tamén vexo de que peco xeo ao tipo. A mí pareceme que só fai falta unha pouca, que non facía falta encher unha botella. Pero digo eu que canto mal, mellor non. Queren analizar? Pois van a analizar ata que se aburran. Eso? Eso, merquei un becerro outro día na feira para congelar a carne. Carlo ver. Quero? Vente, está aí detrás. Ven ver. Tampouco me saio moi. Boas! Busca! Vouche probar a caña! Vale! Busca!
Pero que merda tiñes aquí, muchacho? Que caña é esa? Onde vai o que había dentro? Tireina, estaba mala. Que sabe o que fixeche? Estou dicindo buscas tireina, home. Que queres, envelenar alguén ou que? E as payaso perdido. Isto era para facer análise. Análisis a che fago eu. Non valía, non valía. Non hai cana bebexe, fora. Normal que non hubiera cana bebexe. Son mexos. Ou peor, xa che digo eu. Que non, home, que non, mexos. Como que mexos? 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 De que? De Kevin. Que tan fino e sensible é o padal de lino, Porque non vaiades pensar que é fácil distinguir entre a caña de puscas e os mexos humanos, Ás veces a diferenza de sabor é mínima, imperceptible, un matiz. Home, agora o que podes facer é ir onde a Kevin e que che mexe outra vez. Home, sí. A contarlle que lle perdín uns mexos. Pero, por favor, puscas. Un pai ten que ser responsable, coño. Pois xa che vexo unha solución. A fuxida cara adiante. Por que? Que tens que mexarte na botella e decir que son de Kevin. Onde estás todo, por favor? Non ves que igual non o collo no equipo pola miña culpa? A ver, por favor. Pero vamos a ver, Moncho, ti dá pachete algunha vez. Tomache epo ou clombuterol ou costilletas das de contador. Que estás limpo, Moncho. Como visto así? O visto así. E encima varlle facer un favor a Kevin, que seguro que el dá positivo por porros e por calimocho e esas caralladas, entendes? Non digo que non. Ves? Miña nai querida, pensei que botaba os fígados. Ata botei o chorizo do domingo pasado. Pois agora vou eu. Onde vai, Moncho? Vai mexer na botella. E ten cuidado que cando volva e a traia non lle vayas meter un lingotazo. Non me devolvas aí, que está acabado de pegar. Mira pos carteiros que ben viven. Costilletas, Santo Cristo. Moncho! Que foi, muller? Chegaron os análisis de Kevin. É que non dirá nada de mí, non? E que van dicir de ti, Moncho? Din do meu neno, meu pobre. Ya non, é porque estás así. O chaval ten que estar como un toro, me cago en... Non, Moncho, está feito unha merda. Parecen os análisis dun vello, mira para aí, As transaminasas polas nubes. O ácido úrico parece o dunha gamba. Mira para aquí, os hematocritos, bueno, xa non che quero contar. Todo o que tiña que estar alto está abaixo. E o que tiña que estar baixo está alto. Ai, o meu nenito. Menos mal que ninguén soubo nunca que as análises eran miñas. Que me ia caer en riba. E diredes vos, pobre Kevin, que non pode facer piragüismo. Tranquilos, o rapaz vaille sair o deporte polas orellas. Veña, dalle, unha hora máis e descansas 10 minutos, veña. Non podo máis, vas reventar comigo. Eso nada, de reventar nada, estouche salvando a vida, que se non fora por min, veña, dalle. Vai de casa a tua nai, Kevin José. O deporte é salud. E ti, vaite preparando. Mañán imos ao ambulatorio a facer as túas análisis de sangue. Que a saber como estarás ti. Mano, carallo, mano, que me vou estar como un toro, Elvira. Resultado do atleta, xa verás, mira. Ao meu lado, Usain Bolt e sopa de sobre. Ai, viña. Ai, veña, mis amigos, veña. Vamos, nené, mira. Ai. De atleta olímpico, Mirade pa aquí. Aproveitei que Puscas matou onto becerro e collínlle medio litro de sangre. O bicho non creo que probara nunca un cubata. En principio. Xa veredes que análisis me van dar. Elvira vai quedar ca boca aberta. Puscas emigrante. Non o ides querer. A Puscas meteuselle na cabeza que quere emigrar. Es que está farto desta miseria, deste atraso de lameiro. Quere ver novos horizontes. Por Dios. As cabezas... Por marcha para ver mundo, descubrir outras culturas. Porque digamos unha cousa, para min Lameiro xa non ten secretos. Xa, home, pero para ver mundo non xera mellor eu que seguir de vacacións nunha viaxe organizada así do inserto. Home, si, viaxar como turista, está ben, pero digo unha cousa, nós sempre fomos moito máis de emigrar. E os que ten amigos das nosas tradicións. E xa decidiches a onde vas emigrar ou que? A Suiza. Un clásico.
señor. Pensei en marchar para Yugoslavia, pero entereime de que ese país desaparecera do mapa, Sabían, sabe? Sí, claro que sabemos. E os seguintes hemos ser nós, Puscas. España se rompe, Pusqueñas, España se rompe. É o momento de avivar este debate, don Anselmo. Mira unha cousa, pois que non che pareza mal, pero ti sabes algo de Suiza? O que falan, o que comen... Xa me informeime, si comen Toblerone. Eu con 3 chocolates de ao día xa me manteño, E o que falan tanto me ten porque eu vou para facer cartos, non para estar de latricada cos nativos. Aí está. Ese é o espírito que fixo o grande o emigrante galego. Sí, moi bonito. E cando marchas, ó? Pois cando atope alguén que me quede no bar, porque vou deixar aberto o negocio como plan B, por se o plan A de facerme millonario en Suiza se me torce, non? Moi sensato, Puscas, moi sensato. Anda, carallo. Un home que a vida resolta, con negocio propio. Pero, por favor, que falta terá el de botarse a emigración? Se ainda fose eu, que non teño futuro ni nada que me ate. Pero Puscas é un home emprendedor, non como a ti, que sempre fuches un conformista. Sí, claro. Conformeime co primeiro traballo que atopei. Ca primeira muller que empreñei e co primeiro fillo que me naceu. Claro, que pouca ansia, Mira, Puscas non dixo nada de quen lle ia quedar coidando o negocio. Sí, algo deso falou, sí, pero agora non me acordo. Pois mañán vou falar con el. Se mo deixa a mí non lle vou dicir que non, Elvira, non me amoles, Por favor, vou a Puscas para esquecerme un pouco da familia. Non fagas da taberna unha prolongación da casa, muller. Terás ti queixa do trato que se che dá nesta casa. Que vas facer en Suiza, xa sabes? Pois en principio vou abrir unha conta, despois según vayan indo as cousas xa vexo como fago o tema. E pensaches quen che vai quedar co bar mentre ti estes fora para coidarcho? Digo porque eu estou disponible. Mira, Elvira, recordo que xa che deixei o bar unha vez e a mariconache o negocio coas infusións e todas esas carallas. Prefiero deixarlo a ela, a rubia, Ramona. A min? Sí, muller, por que non? Logo, ti eres preciosa, aparte, ese par de tetas tira moito do viño. Pois moitas gracias, es moi amable. Nada, muller. Unha cousa, ti eres daí da parte de Suiza, non é? Non, eu non son suiza, eu son transilvana. Pois mira, para Transilvana que é Suiza, como nós os asturianos, primos hermanos. Mira unha cousa, que mellor carretera? Cal é a mellor carretera para ir para lá? Puscas, eu de ti non iría en coche a Suiza. Básicamente porque ti non tes carné, dis que de Zamora para lá a veces pincho. Por vou ir en barco, porque sempre tive as ganas de facer ese viaxe en barco. Porque a costa de Suiza sei que é preciosa. Sí, preciosa, bonitísima, ten uns acantilados. Bueno, amigo, vou meter unha muda na maleta e alá me vou. De cabeza para a emigración. Que leva só unha muda? 2, a da maleta máis a que levo posta. Veña, traevo sempre no corazón. Xa sabedes, que nos tempos peores nos vexamos así, Que despedida emotiva. Ver ese cabestro ignorante, lumindo adiante, sen medo a nada. Non me digades que isto de emigración galega non é un conto de dimensións épicas. É que mira que deixar xogar a Pandorca da Transilvana. Elviriña non ten beleza, muller. Puscas ten razón. Ti és demasiado sofisticada para levar unha taberna. Gracias, Puscas, és moi amable. Son comoinas. E o outro dicindo que é unha preciosidade que ten moi boas tetas. Mira, por favor, outra cousa non, pero Ramona como aneche é unha beleza de muller. Mas seguro que atende ben a taberna, xa verás. Error. Ramona ten moitas virtudes, non vou ser eu que a non é, pero entre elas non está precisamente a de saber levar un bar. A raza transilvana non é como a galega, home. Nós descendemos directamente dos homes das tabernas. Aí tes, o chupito de caña de ervas, que me pides? Pero que faz, criatura? Pediste un chupito nun caldeiro. Non te preocupes, papá Moncho, si sobra metémolo de novo en botella. Bueno, se tes ese sistema, logo non me meto. Boas, Lino, que vai ser hoxe? Pome unha tapa de algo, Ramona, que veño fameado. Claro que sí. Un segundinho, aquí tes. Aquí xa tiña preparado para cando tú chegaras. Toma un cuitelo máis tineto. Ramona, isto é un zapato. Claro que é un zapato. Zapato cocido. Estrucho, como, me venga. Como que non comen? Entón ti non tes fame.
pa aquí, como eu disse. En 2 días espantou a clientela toda do Puscas. E sabedes onde acabamos tomando viños? Como non? Na miña casa. Era visto. Están do seu agrado, señores. Ah, fillo, está bo, sí, señor. Dixen eu ou non dixen que esa rapaza non valía para levar ao bar de Puscas? Dixete, Elvira, si, e tiñas razón. Claro que a tiña. A ver, Elvira, deixa de nos malteros uns callos para baixar estes cubanos. Agora mesmo. Veña, espabila. Oh, que tan pesada se pon a tua muller cando ten razón, machín. E cando non as ten tamén. Tú que ver... Oa! Kevin, volve un viñón. Como non, señor? Mirad por aquí. Carta de Puscas. Ai, si, é que pon. Vai, Poncho, vai, pensé que non iba a clase ver. Queridos amigos, iso de que en Suiza abres unha conta nun banco e te faz millonario é mentira. As contas suizas son como todas. Os cartos non cho regalo ao banco, tens que metelos ti. Así que me puxen a traballar nun sitio que lle chaman acelerador de partículas do CERN. O chollo non ten moita ciencia, hai que soltar partículas subatómicas a lo loco para que colisionen e se esnafren unhas contra outras. Un aburrimento. Ademais, esta xente non sabe xogar ao tute, un atraso. Os daza. Creo que vou retornar porque xa me fartei de tanto toblerone e non hai maneira de saber como se di churrasco en suizo. Ao día seguinte estaba de volta. Así que te viñeches porque non che gustaba a comida. Tamén, mas porque non me lavaba nada ben co jefe. Porque eu tipo era un tolo da teoría esta das supercordas, da teoría esa M. E eu, claro, que a mecánica cuántica chégame para vivir, pero tranquilamente, non fai falta nada máis. Eu non se che sou nada amigo da teoría, das teorías unificadoras, por exemplo. Non? E eu vía que non íbamos chegar a buen puerto. Entonces tuve que manjarlle unhas hostias. Xuro-vos que iso foi o que dixo Puscas. Pero, como comprenderedes, non quixen afondar no tema. Mais que nada porque non tiña nin idea do que estaba falando. En feito, Pusquiña, espiaba por ela. E o suizo sempre tivo fama de camorrista. O que, o cal, son uns fanáticos. Ramón, e ti que? Que tal o negocio? Eu mal. A estas monas non lles gusta a miña comida. Bueno, muller, non te preocupes. Mellor así tamén, así cando te bote non te van botar en falta. Veñe con algo de picar que veño esfameado. Como non? Mira, tiña aquí a tapa de hoxe. Moi ben. Aí o tes. Home, ten pinta de ter algo correoso, pero despois de tanto toblerone, cuidado, agradeces un cacho de carne. Traeme un pouquinho de chimichurri para darlle unha Queres alegría. un pouco de salsa? Claro. Voy a quitar o cordón que me repite. Toma. Yes. Salsa chumichurri. Moi ben. Ben se ve. Ve la rapaza que sabe que son as penurias dos emigrantes, E unha cousa. Vos pensastes algunha vez como será a antimateria do chimichurri? Os emigrantes retornados sempre lles queda algo do sitio ao que foron. Hainos que beben yerba mate todo o día. Todo o día, Outros poñen guayabera aínda que granice. Despois están os que lle chaman freezer ou congelador. Pero nada comparado cos que se envician coa física de partículas subatómicas. Que tan pesados poden ser. A festa solemne en memoria de don Ambrosio. Hoxe celebramos a festa de don Ambrosio. O festón máis grande desta parte dos Xallas. É unha tradición que se remonta ao ano pasado, cando o cura da nosa parroquia nos deixou na flor da vida. Pero que me dis, Moncho? Que morreu dun Ambrosio? Pero se non tiña máis de 90 anos. Pois eu me chamou Dios antes do tempo. Pero foi así de repente, polo visto. Daba tipo as troitas ali na ponte do río Regato e veña, zas, pistonazo. Espantoso. Hai que ver, non somos nada. Non, é boa verdade que non. Pero, polo visto, iso non foi o peor, O peor é que foi morrer do lado da ponte que dá para a Choupana. E agora os choupaneses queren enterrar o noso cura párroco no cemiterio da súa parroquia. Que me dis? O noso cura enterrado na única parroquia do mundo que ten por patrón a un delincuente. Un caco. Diso nada. Ahora xa hai que ter mala sorte para ir morrer a Choupana. Que morreu na Choupana dino eles, os choupañentos, que se cadra morreu aquí da nosa parte. E foron eles, arrastraron o corpo, eses buitres carroñeiros, para enterralo ali, non que pariu. Non vejo.
Ainda me lembro daquela vez que dixo que ir misar a choupana era como falar cas vacas. Non entendía ninguén. Seguramente don Ambrosio nunca dixo tal, pero estando como estamos e todos tan afectados, algunha licencia aínda nos podemos permitir. A ver, o que non entendo é o que máis ten onde enterrega don Ambrosio. Que máis ten que o enterredes aquí en Lameiro que na choupana? Era cura das dúas parroquias. Dixo nada. Don Ambrosio era o cura da parroquia de San Mamede de Lameiro, e punto. Xa, e da choupana tamén? Non, non. Sí. Non, ela atendía aquela parroquia porque tiña un corazón moi grande. Como os misioneros que van ao medio da jungla a atender as almas dos caníbales. Mes? Xa, pero... Iso que ten que ver con que o enterren aquí ou na choupana? Que máis vos dá? Ti te aprende, escola, ti... Doña Zorca, a ver que amigos é, a ver. As parroquias grandes, poderosas e legítimas teñen cura propio, non? Ese somos nós, San Mamede de Lameiro. Correcto, Galloso. E ás veces ese cura propio noso ten que atender parroquias pobres e cativeiras porque eles non poden manter un. Eses son eles, San Dimas da Choupana. Claro, e se agora van os espabilados da choupana e enterran alá o noso cura pensando como fan que é seu, entende? Nós quedamos de miserentos como que non podemos manter un cura propio, entendes? Entendes? Non. Agora zoupalle que está piando por elas. Cárgalle máis, outra. A chavalada está botada a perder, amigos. Como non entenden que a importancia dun pobo radica en poder mexar por riba do veciño? Normal que ainda hai xente que sabe como funciona o mundo. Pois eu digo de ir todos polas escopetas, imos ao tanatorio da Choupana e traemos de volta o corpo de don Ambrosio. Imposible, Puscas. Sei que teñen montado un dispositivo de seguridade criminal, oiches, criminal. Ata puxeron os das brigadas de limpeza a facer garda cas motoserras. Que encarame dixo? Entramos ali a saco e punto. Tocas, hai solucións menos violentas. Estiven estudando a fondo o asunto e resulta que San Dimas non aparece no santoral. O que significa que a parroquia da Choupana é ilegal a ollos da Igrexa Católica. Ilegal é todo o que favor da Choupana, Lino. Que me queres decir? Que che quero decir? Que os denunciamos ao Vaticano e cando lle pechen o Camposanto traemos a don Ambrosio ou nada. As cousas do Vaticano van moi lentas, van despacio, poderían tardar séculos. Saberei. Ademais, que queden co cadáver do cura, non o queremos. Nós o que queremos é humillar os choupaneses. E sei como facelo. Como? Mandando unha coroa. Home, don Anselmo, mandar unha coroa ao enterro é o seu. Pero non sei se será dabondo para humillar os da Choupana. Non, Lino, non falo dunha coroa normal. Eu falo dunha coroa de proporcións épicas, monumentais, algo inesquecible, para a maior gloria dos lameirenses, e escarnio, maldicer e humillación dos choupaneses. Sí, gusta a idea, sí, señor, pero que non poña trangalladas desas de os teus fregueses non te olvidan. Non, que poña aquí están os de Lameiro. As veces sorprendes, me buscas. Aceptamos, sí, señor. Encaragamos unha coroa tan grande que os da floristería tiveron que alugar un guindastre para levála ao cemiterio. Era criminal, amigos, criminal. Lástima que o primeiro que fixeron os da Choupana en canto viron foi borrar o nome de Lameiro e poñelo seu. Que tan ramposos son. E a diferencia dos de Lameiro que nen se molestaron en mandar flores, os da parroquia de San Dimas portaban un impoñente coroa na que se podía ler: aquí estamos os da Choupana. Pero quen foi o mamonazo que tivo esta idea, Anselmito? Non sei, mamá, non sei. Calquera desgraciado. Pero, en principio, a idea non era mala. Cala a boca, cabronazo! Gastamos unha fortuna en flores. E para qué? Para que o inimigo quedara de xeneroso. Xa, pero a idea era boa, mamá. Tratábase de humillados da Choupana. Só hai unha maneira de humillar os da Choupana. Ah, sí? Calma, mamá. Misas, Anselmito. Misas a tutiplés. Que se saiba que a piadosos non nos gaña nin Dios. Perdón, altísimo. E así fixemos, amigos. 90 misas na honra de don Ambrosio. 3 diarias nun mes. Ainda por riba era imposible escaquearse, pasaban lista. Ai, que tan ben falou o cura novo, Bo,
Pois pa min que dixo mesmo que era a misa de onte. E ti de que lado estás, parvo? Veña, pasa a facer os deberes, que en 2 horas temos que marchar á misa da tarde, veña. Outra vez? Sí, Kevin, sí, outra vez. Todo sacrificio é pouco para non ser menos cos da choupana. Santo Job! Paciencia, Monchiño, que só quedan 60 misas de nada, ó. Foi como se me castigase Dios por todas as veces que escapei da igrexa nas bodas e nas comunións para ir mandarlle o vermú e os vinos ao bar de enfrente. E sabedes que? Non valeu para nada. Esta vez sí que nos humillaron, pero ben, Bueno, tanto esforzo para nada. Abondoulles con celebrar unha súa misa para que as nosas 90 pasasen desapercibidas. Sí, amigos, nós optamos pola cantidade, pero eles optaron pola calidade. Ao mes de morrer don Ambrosio, fixeronlle unha misa aos da choupana. Pero non foi unha misa calquera, foi unha misa Champions League. O arcebispo de Santiago e o coro de voces brancas de Santa Clara. Contra eses nenos cantores da Inclusa non hai nada que facer, porque sei que bordan o que é os hit parei da música sacra, entendes? O Ave María de Bisbal, o Aleluya de Heidi, xa sabes, todo eso. Oye, e como farían para traer o arcebispo para dar a misa, meu home? Porque xa de cobrar máis que en Paquirrín, Porque sei que fixeron un envío postal masivo falando das maravillas de don Ambrosio. Eu intentei interceptar as cartas, pero non utilizaron o correo ordinario, entendes? Fixeron todo a través de mensaxería, os carallos estes. Que cabróns, que tan listos son para facelo mal, Mira unha cousa, vou vos decir algo. Os huerfanitos eses cantarán moi ben, pero eu non oín falar deles hasta hoxe, Eu se falamos de música, a mí o que me gusta son as orquestas clásicas. Trovadores, satélites, los Kunters. Home, Puicas, ti amas casi todo o mundo. Quietos, un momento. Acabades de falar da solución. Sí, señor. Teño unha idea para acabar cos choupaneses. Tiven a mellor idea da miña vida. E mira que as teño tido boas, Pero esta apoioume todo o lameiro, amigos. Ata o alcalde, que gastou o presuposto municipal do ano para sacar adiante a villa proposta. Mirade para allí. Gran festa solemne en honor de don Ambrosio. A orquestra Panorama e pregón a cargo de Galloso, de Luar. Alá, que o superen os da choupana. Filibus, patri, filibus. Dios, que tan ben falou Galloso, que tan profesional é o tipo hasta nun funeral, meu. E que ben tocou a Panorama Requiem de Mozart. Unha maravilla. É que o Requiem de Mozart, así a ritmo de electro latino, jana moitísimo. Unha maravilla. Pero eu o que non entendo é porque temos que ir a unha festa vestidos de loito. Ti nunca entendes nada, criatura. Pois porque é unha festa solenne en memoria dun difunto, home, que xa explicar todo. Claro, vale. Rest in packing. Foi tal o éxito que este ano decidimos celebrar a segunda edición. Desta vez trouxamos a París de Noia e a Super Piñeiro de Pregoeiro. Toma, pluma. Porque despois dixan que os de Lameiro non sabemos honrar os nosos defuntos. Ala, agora marcho e vou puñelo loito.